O Goberno Central prorrogou as medidas en vigor para fogares vulnerables. Amplíase ata o 31 de decembro de 2026 a suspensión dos desafiuzamentos no caso de familias vulnerables sen alternativa habitacional, medida considerada fundamental por Stop Desafiuzamentos. O Consello de Ministros celebrado o pasado 23 de decembro de 2025 aprobou diferentes medidas sociais que entraron en vigor o 24 de decembro tras a súa publicación no Boletín Oficial do Estado. O Goberno, a través dun Real Decreto, prorrogou, entre outras, medidas para fogares vulnerables que xa estaban en vigor e que foron aprobadas no 2020. Agora amplíanse ata o 31 de decembro de 2026. Entre as normas están suspender o desafiuzamento nos fogares vulnerables sen unha alternativa para vivir ou a prohibición de cortar suministros básicos como a luz ou a auga. Decisión ben recibida pola plataforma Stop Desafiuzamentos do Barbanza. Unha cuestión fundamental que o Goberno do Estado tomara esa decisión, porque só tomou o ano anterior, a raíz do COVID e todo eso, das circunstancias que teñen moitas familias vulnerables, claro. E entonces para as familias vulnerables que teñen escasos ingresos, pois é bo que poidan seguir na vivenda, senón, co problema que hai do aluguer en España, se unha familia vulnerable ten que abandonar a vivenda e non se lle ofrece unha alternativa habitacional, pois non van a estar debaixo dunha ponte ou nunha cova, claro, nun monte. Ademais, manteñense as compensacións xa activas para os propietarios das vivendas nas que habitan estas persoas vulnerables. Sempre houve compensacións, todas as administracións públicas, sabemos que a vivenda depende das comunidades autónomas, teñen uns seguros de impagos ou unhas garantías para os arrendadores ou os propietarios das vivendas, que se non poden pagar o inquilino, pois se fan cargo, en este caso a Xunta de Galicia, que presenta, claro, se hai impagos teñen que presentar unha demanda judicial por desafiuzamento e unha vez haya unha resolución judicial onde se suspende o procedimento ou se dita un auto ou unha sentencia conforme a familia vulnerable por informe social dos servizos sociales correspondientes, a Xunta ten a obligación de pagarlle a esa familia as rentas deixadas de percibir. Medidas que afirma axudan a unha sociedade afogada polo incremento dos custos da vida e do alugueiro e que moitas veces atopa nunha situación vulnerable. O que te chama a atención é dicir, o que non podemos seguir sendo meros pardillos na sociedade na que estamos. E máis ou ben é unha sociedade, non digo, é de unha sociedade de propietarios, onde pasaban as vivendas dos pais aos fillos, dos avós aos pais, e pois todo o mundo tiña que ser propietario de algún inmueble, se pode ser de varios pois para sacarlle algún lucro personal pois moito mellor, pero ahora encontramos en que cada vez aumenta a población nas sociedades actuales, veñen moitos inmigrantes e encontrase co problema da vivenda. Vivendas hai, sobran. O que pasa que a xente o que quere especular, moita xente quere especular con elas, utilizar a usurería, é dicir, enriquecerse en pouco tempo. A través dun ben que afirma é fundamental, como é o caso da vivenda. Que non é unha industria, non é unha empresa, non é unha conservera, é a vivenda un ben fundamental, como pode ser un hospital ou unha escola, e realmente iso é o que non pode ser. E a maior parte dos políticos non teñen vontade, porque en Galicia, a Xunta de Galicia, o PP leva 40 anos gobernando, en Madrid o PP leva 30. En Andalucía, o presidente actual que hai leva tanto como o presidente do goberno de España. Teñen as competencias comunidades autónomas e non solucionan. Por qué? Porque canto máis vayan deixando ir, máis van enriquecendo os grandes tenedores e os propietarios que teñen bens inmuebles para seguir especulando, que é o que se basa, utilizar despois a ocupación de maneira falsa. Xa que sostén que en España hai máis de 30.000 desafiuzamentos cada ano e 5 ou 6 ocupacións reais. Neste sentido, Pena pide máis apoio das administracións para protexer ás familias e a persoas vulnerables. O que se fixo foi construíuse demasiada vivenda pública e se permiteu que esa vivenda pública fora vendida entre particulares, sucedeu en Ribeira, sucedeu en moitos sitios, sabemos, que se utilizou desa maneira. É dicir, se o goberno ou a administración pública, a Xunta de Galicia, construye unha vivenda ou merca esa vivenda a un fondo de inversión ou a Sareb cedida
e o pon no mercado, ten que ser para unha familia e esa familia non pode vender. É para vivir en ela, non para negocio, non para facer negocio. É que iso é o que temos que cambiar no chic. E para iso hai que tomar medidas. Como poñer topes ao prezo do alugueiro ou impedir que xente de fora de España poida mercar moita vivenda para especular con ela, segundo afirma.